Bueno, xa falábamos antes de que estamos nas terras do Deza, Lalín, Silleda, Rodeiro. Hai locales este ano que participan no certamen gastronómico Bocadillos do Cocido, e agora estamos no hotel Torre de Deza. E bueno, estamos aquí tamén con dous personajes, David Hola. Domenech, que é fillo, verdad, do meu ben querido amigo Luís Domenech, que este home, bueno, a ver, aquí estamos, A ver si das conmigo. aquí estamos dos, que Que como soy pequeñito... que este tipo, Gran angular, permíteme España. que che chame tipo, é unha das persoas que máis sabe de carnes, eu creo que de España. Un tipo que, un referente. Eu aprendi moito, supe diferenciar o que era unha carne normal, unha carne ordinaria, unha carne de 120 días de curación e máis. E ademais se come, e é un manjar de dioses. Pero deso xa tocará outro capítulo. Ahora vamos co que estamos, e estamos no hotel, como decía, Torre de Deza, e a tapa do bocadiño do cocido é esta preciosidade, verdad?